Os distintos produtos que compoñen o paquete Orixe de todos os camiños baten todas as marcas. A través das distintas campañas postas en marcha ao longo do 2021, logrouse un alcance en redes sociais que superou os 5,5 millóns. Entre esas accións, a visita do popular Instagramer Goncho, a participación da mancomunidade na Fairway ou campañas específicas. O resultado, di a presidenta comarcal, superou todas as expectativas. O traballo que se levou a cabo foi un traballo, ademais de bo, que obtivo incluso máis dos resultados que esperábamos, que vamos a seguir traballando en vender o noso destino turístico, que por si xa se vende solo, pero é certo que hai que facelo con seriedade e con rigor. Na mancomunidade salientan tamén que este tipo de campañas permiten dar no cravo con estrategias adaptadas aos perfís sobre os que se pretende impactar. Van dirixidas a segmentos, a unha segmentación moi concreta de usuarios. A diriximos ese 1.200.000 personas que alcanzamos son persoas con intereses ou relacionadas co Camiño de Santiago. Tras os bons datos do ano pasado, a mancomunidade encara o camiño para a promoción turística neste 2022. A primeira parada xa a vindeira semana é Fitur. Vamos a expoñer o próximo xoves ás 5:30 da tarde, como ven sendo habitual desde sempre, os últimos anos, e faremos a nosa presentación tamén promocionando os nosos produtos turísticos, tanto a variante espiritual como a ruta do Pai Sarmiento, como o Navego Camiño, como o Camiño Orixe. Ademais, tamén en Fitur estrearase un novo vídeo promocional con Floreano e Monchiña como protagonistas.